Basicamente, o que se dedica a Gadea, a mí sempre me gusta antes de entrar nas axudas de facer unha pequena introducción, e basicamente o que pretendemos con as nosas axudas é xerar oportunidades laborais, pero tamén mellorar os servicios básicos e en consecuencia a calidade de vida do rural. E niso é o que pretendemos facer con a Gadea, crear un entorno rural no que se pode vivir. Por lo tanto, hai unha frase que a min particularmente é que non me gusta nada, e é que moitas veces, incluso desde as altas esferas políticas, se di, oye, vamos a intentar de que a xente poida vivir no rural. A mí iso parece unha frase moi pouco ambiciosa. O de que a xente poida vivir no rural, eu creo que xa hoxe pode vivir, pero eu creo que o que temos que pretender da Gadea é que a xente queira vivir no rural. É dicir, que non vexe no rural unha cosa que se ve no momento da crisis, que foi un refuxio. É dicir, me quedei sin a construcción, me quedei sin o traballo aquí, me quedei sin o traballo en outro lado e, polo tanto, vou volver a casa de meus pais, a casa de meus avós, a miña explotación, moito como refuxio, sino que todo ao contrario, que digan, oye, no rural hai unha oportunidade, hai maneira de facer un desenvolvemento vital e teño maneira de levar a cabo ali xa non só o meu negocio, sino tamén a miña vida. E, polo tanto, xa digo, para mí non é só importante que se poida, sino que se queira, e é un pouco cal é a definición. Para iso, como vos decía antes, basicamente fan falta tres cousas: benestar, servicios e emprego. Se vivimos ben, eu creo que iso no rural está garantizado. Se temos servicios e temos emprego, nadie se vai a plantexar irse a vivir a ningún outro lado. Iso é o que buscamos, e a pregunta é se todo xunto é posible. Bueno, pois, en eso no que estamos, iso é o que pretendemos a través da Gadea. O que vedes aquí é o cadro de submedidas do PDR, que non me vou poñer a detallalas, pero que xa vin digamos que nos ponentes que van a estar aquí, que basicamente van a pasar todos e cada un dos xestores, non todos, pero casi todos dos que están aí, e nós basicamente levamos dúas medidas de todo o que hai aquí. Levamos a medida líder, que despois explicarei, e levamos a medida de investimentos non agrícolas, que foi unha medida moi parecida, de feito, como decía Higinio cando cheguei, esta é como a vosa, unha medida moi parecida que ten o IGAPE, de feito somos coxestores da mesma medida, pero que eles enfocan, como vos decían aquí, a un presuposto alzado, a un tanto alzado, calcular o que se dá, como unha prima de inicio de empresa, e nós, sin embargo, utilizamos esa mesma medida para traballar en empresas existentes na súa mellora e na súa ampliación, como explicarei despois. A medida estrela da Gadea, posiblemente sexa o motivo polo cual a Gadea existe dende o ano 2000, é o líder. O líder, neste caso, 2014-2020, que é unha medida na cual a Gadea é máis unha coordinadora que unha xestora propia da propia medida. O líder non deixa de ser, digamos que, a medida na cual a medida do futuro, a medida na cual ao mellor hai que mirar todos para ela. É a única medida que hai hoxe no PDR de Galicia no cual a administración non decide para que son as axudas. Máis alá dos parámetros obrigatorios por parte dos reglamentos europeos ou máis alá de cuestións legais que eso sí orientanse desde a administración, quen decide para que son as axudas líder, en que porcentaxe son as axudas líder e como queremos orientar cada axuda son os GDRs. Os GDRs son os grupos de desenvolvemento rural, son uns grupos, unhas entidades sin ánimo de lucro que están establecidos en este caso en 24 territorios de Galicia e que son asociacións que están conformados por outras asociacións cooperativas que tamén poden formar parte dos GDRs e que eles definen unha estrategia. No ano 2016, cando se montaron cada un dos 24 GDRs, definiron unha estrategia. En esa estrategia decidiron a que queríamos que destináramos estas axudas. Por lo tanto, é moi difícil decir, por regla xeral, a que se poden dedicar, porque o proxecto que ao mellor é financiable, por exemplo, na zona do Beza, non é financiable en Ordes. O proxecto que ao mellor ten un porcentaxe moi alto de subvención en Lugo, pois ten un porcentaxe moi baixo de execución ou incluso non é financiable no Baixo Miño. O sea, cada territorio, a través de reunións con diversos sectores, decidiron en que se querían emplear as axudas. Entón, pois, bueno, te podes topar de todo. Te podes topar que, por exemplo, un caso que tiña ahora aquí en Santiago, o GDR de Terras de Compostela, decidiu que non querían apoiar zapaterías, dentro do que é o comercio polo miúdo, que non se querían apoiar zapaterías porque hai moitas. Unha cousa tan básica como esa, e dixeron, pois, isto non. Sin embargo, hai outros sitios onde non hai ninguna e o que deciden é apoialas e incluso darles unha gran subvención para que exista ese servicio tamén.
Son axudas que basicamente están pensadas desde a transversalidade do non agrícola e despois vos conto en cales son as diferencias. É dicir, que entra no líder? Pois prácticamente todo, o que non tiña que ver directamente coa produción primaria. Desde montar unha peluquería, montar unha panadería, un taller mecánico, un centro de día, unha gardería, e que é absolutamente transversal. Todo aquilo que se poida un pasar pola cabeza pode entrar no líder como regla xeral e máis alá do que cada grupo decidira dentro do seu territorio. Que é o que non pode entrar? Porque é máis fácil a veces falar do que non pode entrar que do que pode entrar. O único que non pode entrar no líder hoxe por hoxe son os proxectos específicos de produción primaria, salvo dous casos que vos comento agora, e nada máis. E empresas, perdón, está tamén dentro da produción primaria, empresas de servicios agrarios e forestais. Fora disso, entra absolutamente todo. Xa digo, máis alá de que nun territorio pode entrar unha cousa ou non outra. Dentro do que é a produción primaria hai dúas excepcións, dúas tipoloxías de proxectos que incluso para explotacións se poden ter en conta. Un deles son as explotacións de carácter complementario, as pequenas explotacións de carácter complementario, é dicir, aquelas persoas que teñen o seu traballo en outro ámbito e que tiñan as súas parcelas paralizadas, que digan, oi, vou montar unha pequena explotación de galiñas, ou unha pequena explotación de cuellos, ou unha pequena explotación de venta de grelos, calquera cosa que tiña que ver ca produción primaria, pero que está condicionada, lóxicamente, a que esa actividade, no período de 5 anos que están comprometidos con nós, en ningún momento se convirta en actividade principal, porque a partir de aí xa non sería unha actividade complementaria, e ao mesmo tempo tamén temos uns cánones de equilibrio, de maneira que se nos teña que demostrar que eso non vai ser empregado ni que exclusivamente para o autoconsumo. É dicir, temos uns límites, máis de autoconsumo, pero menos de actividade principal. Ese é un dos casos nos cual entraría a produción primaria, e o outro caso no cual entraría a produción primaria, que cando puxemos en liza tiño que recoñecer que tuvemos bastantes críticas dicindo que iso que era imposible de acalar, e agora nos estamos topando con que ten bastante éxito e que, como nós pensábamos, por unha vez acertamos, e sin que sirva de precedente, pois sí que era posible de acalar, pois cando algún tipo de explotación agraria reduce en máis dun 40% o seu gasto enerxético. Si leva a cabo un plan global que reduzca ese gasto enerxético. Hai casos, explotacións, que estaban montadas dunha determinada maneira e que aplicando determinado tipo de cuestións, desde que poden ser placas solares ou que poden ser mellorar os sistemas de muxido, que pode ser aproveitar incluso a auga quente, o sea, por diversos tipos de sistemas que utiliza, nos presentan un plan serio que revisan os nosos compañeros de INEGA, lóxicamente, e que sí, din, oye, eu estaba gastando 100, agora gasto 55, e, por lo tanto, todo isto é subvencionable. Son os dous casos nos cuales entra a produción primaria. Gustaríame explicar deste último caso unha cuestión moi concreta, basicamente porque hai bastante, non sei se preocupación por parte, sobre todo, das explotacións de leite coa cuestión dos robots de muxido, que sempre nos preguntan se un robot de muxido é subvencionable, e nós decimos que un robot de muxido por sí mismo non. O sea, un robot de muxido non é subvencionable como tal. Agora, se hai un plan global da explotación no cual se reduce esa porcentaxe que estaba dicindo agora do gasto enerxético e o robot de muxido é un dos factores necesarios para, digamos que invertir esa situación e reducir ese gasto, entonces sí, porque é un concepto dun todo, non é o todo en sí. É unha cuestión que quería aclarar, porque sí que últimamente nos está, eu creo que na última semana, pois tranquilamente igual tuvemos por encima de 40 consultas en Agader sobre este tema concreto, e non é un número bastante elevado como para non pararse a explicarlo. Como funcionan estas axudas? Bueno, estas axudas, tal e como estades vendo, pois saleu o día 18 de decembro a convocatoria para o ano, aquí está mal, estou me dando conta que é un erro, non é 17-18, é 18-19, para a convocatoria 18-19, e saliron a nivel global en Galicia estes cartos. Para o ano 18, 7.600.000 euros, para o ano 19, prácticamente 10 millóns de euros, e que están distribuídos
en función de unos criterios de puntuación que se empregou no ano 2016 en cada un dos 24 grupos. En calquer momento se pode presentar a solicitude de axuda a través da sede electrónica, pero non recomendamos sempre que, ainda que haya que subirlos a través da sede electrónica no caso de ser empresas, que vos poñades en contacto con grupos de desenvolvemento rural, porque a instrucción toda do procedimento, é dicir, quen vos vai a requerir a documentación, quen vai a examinar a vosa documentación, quen vai a facer o análisis previo de toda a subvención son os propios grupos, non a facemos dende a GADER, co cual é bo que eles xa coñecen o proxecto desde o principio e non que se topen por sorpresa con unha solicitude metida pola sede electrónica. Se presenta en calquer momento do ano, non hai período de solicitude, é dicir, está permanentemente aberta, pero o que si hai son períodos de corte. Entón, todos os proxectos que estén entrando agora e todos aqueles que entren hasta o día 31 de marzo se evaluarán no conxunto. Hai unha concorrencia competitiva e, en función dos puntos que tiñan os proxectos, pois lle será asignada unha subvención ou outra. Os puntos de cada proxecto se utilizarán para dúas cousas. Unha, para a propia concorrencia, para ver quen queda por encima, e unha segunda cuestión que é para determinar cal é o porcentaxe de subvención que corresponde a ese proxecto. Eu vos podo dar máximos, pero non vos podo decir que porcentaxe levaría cada proxecto por unha cuestión moi similar a que vos explicaba ao principio. Cada grupo ten un baremo establecido desde o ano 16 en función das súas prioridades. Entón, o mesmo proxecto no grupo de Terras de Compostela pode ter 50 puntos e no grupo de Padrón pode ter 35 e ter uns porcentaxes completamente diferentes. É un baremo establecido, non poden andar cambiando, está depositado en HDR do ano 2016, pero son baremos completamente diferentes en función do que determinou o propio grupo no seu momento. Hai uns criterios xerais, eso sí, é que en proxectos de carácter productivo, e despois vos dou unha pincelada non productivos simplemente para que os coñezades, que en proxectos de carácter productivo nunca se vai a chegar unha axuda a máis do 50%, porque iso basicamente o marcan os reglamentos, e nunca superará os 200.000 euros porque prácticamente toda a totalidade das axudas que se dan no líder están amparadas en minimis. Entón nunca superarán os 200.000 euros o 50%. É unha medida que, bueno, a típica medida xunta, mes de presentación de plazos, destinado, pois eso, a actividades non agrícolas, tamén para pequenas empresas, tamén para persoas físicas que sexan autónomos, ou aqueles titulares dunha explotación agraria ou membros da súa unidade familiar que pretendan diversificar a súa actividade. A medida este ano varía un pouco con respecto ao ano anterior, que só foi para a adquisición de maquinaria e novo equipamento, e este ano, pois, decidimos que, aparte da adquisición de maquinaria e equipamento novo, tamén para as obras civis que sexan necesarias para a instalación desa maquinaria. Isto nos demos conta o ano pasado de que moitos talleres compraron ou pediron unha máquina e nos dicían que eu para poñer esta máquina, estou recordando ahora un taller mecánico que quería poñer unha máquina para equilibrar as direccións e o que sexa, e que necesito facer un añadido á miña nave e non o tiñamos contemplado. Entón o que decidimos foi que calquera obra civil que este vinculada á instalación da propia maquinaria do propio equipamento, pois que sería tamén subvencionable. Se aplica en todo o ámbito territorial de Galicia, menos aquelas parroquias que se consideran densamente pobladas, que xa vos digo que basicamente son 2 ou 3 parroquias de Santiago de Compostela, 2 ou 3 parroquias de Coruña e 2 ou 3 parroquias de Vigo, xa son moi poquinhas, en total son 20 en toda Galicia, e son parroquias que pertenecen a grandes cidades, e non todas, porque, por exemplo, Iriña en Coruña é subvencionable, unha cousa curiosa, pero bueno, que como está marcado isto. Os proxectos subvencionables aquí sí que non son para empresas de nova creación, a diferencia do IGAPRI que apoia a creación de empresas, non en todo caso é para ampliación, para a mellora da competitividade ou para a propia modernización, pero de empresas que xa son existentes en sí, e entra, como no caso do líder, todo tipo de empresas, industrias, talleres, prestación de servicios sociais, servicios enerxéticos, actividades recreativas, as actividades artesanais, todo, basicamente todo. Nos queríamos que resultara ben e nos chamou a atención que non nos está resultando, non sabemos se é por un problema de comunicación ou por unha mala definición da línea. Este ano intentaremos, xa tuvemos reunións co sector, pero intentaremos profundizar máis nesas reunións para que nos conten
un pouco que é o que pode estar pasando. Nos proxectos de transformación e comercialización de produtos agrarios, cando o resultado deste proceso de transformación dea como resultado un produto non agrario fora do anexo. Isto parece un Cristo monumental, pero vos vou explicar con un exemplo. Por exemplo, unha panadería. Unha panadería é subvencionable. Por qué? Porque ainda que a fariña, a auga e todo é un produto do anexo 1, o resultado non é produto do anexo 1. Entón, sempre que o resultado non este no anexo 1, eso sería financiable. E a nós nos parecía algo atractivo, porque é algo interesante, que non está, que por exemplo non está en outra línea de axudas, e curiosamente non está tendo o éxito que nos esperábamos, co cual, pois eso, volveremos a reunir entre outros con a GACA para escoitar que é o que pode estar fallando e intentar de mellorar eso, porque sí que é unha pena que nos este redundando neso. Despois a medida está funcionando moi ben. Os requisitos, que vos decía, pois basicamente que este en territorio elegible, o orzamento é moi importante do proxecto, ten que estar comprendido, non aceptamos proxectos de menos de 10.000 euros, salvo na artesanía, que os límites os baixamos a 5.000, porque nos lo pediron os artesanos, así de fácil. Cando falamos co sector nos dixeron que esta limitación que hai entre 10 como mínimo e 300.000 como máximo, que para a artesanía que non valía, e nos pediron os límites de 5.000 e 100.000, e foi os que lle demos, pero o proxecto non pode superar os 300.000. Isto me vou a parar. Non significa que nós non aceptemos máis de 300.000, sino que o proxecto non pode superar os 300.000. Párome porque o ano pasado caíron bastantes proxectos desta maneira. Viñeron proxectos de 320, de 330, de 350 e automáticamente quedan excluídos. O sea, non é, para aceptar demos só 300, non poden superar esas cifras. Para que son? Bueno, pues basicamente, como vos decía, para maquinaria e obra civil necesaria. Presentación de solicitudes, por dentro do día 29, haberá un mes, para presentar a través da sede electrónica. O mismo é unha concorrencia competitiva, se valorarán, e o que teña máis axuda, máis puntuación, hasta que os agoten os fondos iremos tirando. Ten unha cuestión que é en canto ao porcentaxe de axuda, que é moi claro. É dicir, se se supera a concorrencia competitiva, terás un 45% de porcentaxe de axuda sobre a inversión. E se non se supera a concorrencia competitiva, pois non terás nada. O sea, aquí non hai un 27, non, aquí ou un 45 ou nada, co cual, para unha persona que queira facer as súas previsións, é bastante fácil, porque hai ou unha cosa ou o contrario. Este ano é o primeiro ano que sacamos esta convocatoria bianual, co cual damos un margen para executar. Aos outros anos, a verdade é que foron os promotores foron ao que daban e moitas veces non deron chegado, porque se acabamos la anual e, como sabedes, todas as axudas FEADER que non este o 15 de noviembre executado, non hai maneira despois de metelo, e neste caso decidimos facer unha convocatoria bianual da 18-19, de maneira que hai máis marxen para facela. Isto ten un problema añadido, e é que nos preguntan promotores: oye, se acabo no 18? Bueno, pois acabo no 18, certificas todo no 18, pero ti vas a cobrar igual en 2 anos. O sea, cobras igual no 18 e no 19. O sea, non se cobraría todo no 18 polo feito de acabar no 18, sino que se cobraría no 19 moi pronto, ao mellor no mes de marzo, pero sí que hai que esperar as 2 anualidades para cobrarlas. E, bueno, e tal como está vendo por unha cuestión de cálculo, se o proxecto máximo que permitimos é de 300.000 euros, pois, lóxicamente, nunca vai haber proxectos que superen os 135.000 euros de axuda. Os plazos de execución están postos aí. A primeira anualidade, a primeira justificación da primeira anualidade hai que facela o 17 de setiembre, e a segunda anualidade o 29 de xuño, digamos que son os plazos, ainda que isto pode ser obxecto de prórroga. Estas axudas son, desde o punto de vista xunta, e aquí me gusta moito presumir, tamén temos que presumir algo, desde o punto de vista gasto público por emprego, son as axudas que mellor funcionan de toda a Xunta de Galicia. Nos está costando, por decirlo de algún xeito, entre 28.000 e 30.000 euros crear un emprego, nada máis, cando as ratios están en 100 e pico, e nós estamos, eso, nos costa crear un emprego 30.000 euros, que é unha ratio impresionante, e, bueno, son as axudas que tamén volveron a rondar este ano, a pesar das dificultades, porque, como decía, sí que houve promotores que tiveron que renunciar á axuda porque non eran capaces de justificar no pouco plazo que lle demos, pois a pesar de todos esos problemas,
son axudas que estuveron outra vez tamén no entorno do 88,9% ou algo así, no entorno do 90% de execución. Nos, se agotamos estes 4,5 millóns de euros, agotamos a medida en 3 anos, iso é unha señal de que está funcionando moi ben, co cual intentaremos convencer a Consellería, porque xa que facemos tan ben, que nos dé máis fondos para isto.